Aquí o alcaldísimo négase a admitir que morreron 4 personas no que vai de ano nas rúas de Vigo, xente sen fogar. Di que é mentira, é verdade. Hai que ter huevos para mentir sobre a vida da xente. Temos en Vigo un alcalde que entende moito de huevos, ten maioría absoluta, fai o que lle sai dos mesmos. Señor alcalde, atenda un pouco, esta acampada vai tocar os huevos moito. Se non lle gusta, faja tortilla, que coses huevos vai quedar de maravilla. Teñen moita proteína os huevos de caballero, porque non son de jaliña. De que son? Son huevos de dinoseto. Señor alcalde, atenda un pouco, esta acampada vai tocar os huevos moito. Se non lle gusta, faja tortilla, que coses huevos vai quedar de maravilla. Os huevos do noso alcalde teñen a forma redonda, e como son tan bonitos, vai nos poñer de rotonda. Señor alcalde, atenda un pouco, esta acampada vai tocar os huevos moito. Se non lle gusta, faja tortilla, que coses huevos vai quedar de maravilla. O alcalde moi navideño alumeu toda a cidade, puxo unha bola de luces como seus huevos de grande. Señor alcalde, atenda un pouco, esta acampada vai tocar os huevos moito. Se non lle gusta, faja tortilla, que cos seus huevos vai quedar de maravilla. ¡Chispum! Da praza do Concello non nos moverán, da praza do Concello non nos moverán, mentres que en Vigo haxa xente sen fogar. Non nos moverán. Outra vez. Da praza do Concello non nos moverán, da praza do Concello non nos moverán, mentres que en Vigo haxa xente sen fogar. Non nos moverán. ¡Veña que vamos! Da praza do Concello non nos moverán, da praza do Concello non nos moverán, por moitas veces que le ven detido a Juan. Non nos moverán.